Este nome seguramente 1000 veces que vos teñas saltado nas vosas redes sociais ou en internet, nos medios locais, que está a desenvolver diferentes proxectos de investigación na zona de Valdeorras. Está traballando en Casallo, cas persoas do monte de Casallo, está traballando en Larouco, está traballando tamén en Vilamartín. Quero dicir, cualquier cosa que se fale de arqueoloxía, pois evidentemente ten que aparecer o nome de Carlos Tejerizo. Moitísimas gracias polo convite. A verdade é que sempre é un placer vir a estas terras, concretamente a Larouco, veño de Tribes, que tamén é unha zona preciosa. Como dicía, pois pertenzo a esta asociación de Espúndil Labrego, que, como dicía Mariano Rajoy, facemos cousas. Entón, o que facemos tamén é traballar mucho neste territorio, que viña a propor unha reflexión sobre a ligazón entre patrimonio e incendios, como unha forma, bueno, lanzo algunhas ideas para discutir, para ver que rol pode xogar o patrimonio. Dicían ao principio que imos divertirnos e que estamos un pouco queimados, pois eu non veño a dicir nada divertido e vou queimar un pouquiño máis, a ver se despois con un godello podemos resolvelo. Quería partir do que é a imaxe da desgracia, non vou describir moito o que é isto, son estes grandes incendios que vivimos o ano pasado, que deixaron un destrozo material, non? Xa non é cuestión de, falábamos antes, que en un ano hai máis verde, pero que quedan son os restos, as ruínas, e sobre todo a xente que sufriu todos estes incendios. Isto, por desgracia, non é algo casual, senón que va a ser sistemático. Non falan agora destes incendios de sexta xeneración, é algo que, estadísticamente, que todos os datos indican que isto va a ser algo co que temos que convivir e confrontar. Entón, bueno, a reflexión que vou traer é esa ligazón entre patrimonio, historia e incendios, e a ver se podemos, entre todos e todas, buscar unha solución. Simplemente como exemplo de isto de que é sistemático e que isto é algo con que temos que convivir, non sei se coñecedes esta ferramenta que é a Estadística General de Incendios Forestales, que é unha base de datos dos incendios históricos, moi recentes en xeral, pero é moi interesante como ferramenta, e fixe unha pequena búsqueda de Larouco, o que temos é estes datos de 87 rexistros entre 1989 e 2022, tamén dan datos de a orixe deses incendios, deses lumens, neste caso deses 87, 60 serían intencionados, pero intencionados refírese a quemas agrícolas que non se controlaran ben. Este é o dato que ao mellor impresiona máis, que nese rexistro que ten calculado é unhas 1584 hectáreas queimadas, cando o ano pasado, non sei cal é a estadística final ou cales son os datos finais, pero só o ano pasado queimáronse alrededor de 20.000 hectáreas. Isto dá impresión, xa dá a imaxe de que estes incendios, estes lumes, non só serán máis numerosos, senón máis destructivos. Sobre todo o que dicía, creo que o que temos que falar non só das paisaxes, que realmente os incendios surdiron hai 400 millóns de anos no Silúrico, entón é unha cousa que é natural, dicirlo así, senón o problema é as consecuencias que ten na vida da xente, na vida cotiá, que evidentemente ten que mudar, o sofrimento que ainda podemos ver en directo. Aí está Pedro de Codosteixos, que viviu directamente estes incendios, digamos que é o panorama que hai que confrontar directamente, que as persoas directamente, o que quería dicir. Realmente a ligazón entre as sociedades humanas e os lumes van de moi atrás. Calculase hai 1,5 millóns de anos que os primeiros homínidos controlaran os primeiros lumes, a especie Homo erectus, e despois as seguintes especies de homínidos xa foron facendo un control moito máis tecnolóxico dos lumes. Isto non é baladí, é unha cousa moi importante, porque os lumes, o control do lume modificou as ligazóns humanas, modificou como nos relacionamos entre nós, as contas de historias, mudou totalmente o consumo de alimentos, pero realmente o impacto grande da historia dos lumes foi o que se chama, agora están a cuestionar este concepto de revolución neolítica, cando o lume foi unha ferramenta máis para os cultivos agrícolas, para
digamos, o control económico do territorio. Bueno, como encántame o cine, pois vou recomendar varias películas nesta palestra. Unha delas é En busca del fuego, unha película maravillosa sobre grupos de neandertales homo sapiens que tratan de controlar os lumes, e, bueno, falan desta importancia dos lumes, do fogo para as ligazóns humanas. E realmente os lumes, os incendios, o fogo e as sociedades humanas ten unha ligazón a moitos niveis, non? Dende o control e o uso do lume para a violencia, como no caso do chamado fogo bizantino, bueno, pues, que se pensa que era petróleo o que estaban a utilizar, estes bizantinos cando atacaban as naves no século VII e VIII, grandes incendios da historia, como este grande incendio de Roma, no? A imaxe de Nerón tocando a lira mentras Roma arde. Ou, bueno, temos outro proxecto agora aberto na zona de Salónica, pois incendios en estas grandes cidades, Chicago, Nova York, que estaban construídas en madeira, que ardenan. No contexto de Salónica, concretamente, foi no contexto da Primeira Guerra Mundial, pois foi un gran incendio que destrozou gran parte da cidade. Ou tamén o uso do lume como resistencia, non? Esta é unha protesta de Castilla e León, que é onde vivo eu, por o tema dos bombeiros, dos incendios, bueno, todas as protestas que hubo ano pasado, e o uso do lume non só para destruir, senón tamén para resistir, non? Pero o que quería reflectir aquí, ou traer, é o uso controlado dos lumes para as actividades agrícolas, non? O que se chama o uso do lume para rozas e queimas, tal a queima, slash and burn en inglés, que é o uso controlado do lume para crear pastos para o gando ou pequenos cultivos que fertilizan o solo, entón se poden cultivar ter máis cultivos ao longo do ano de diferentes especies. Outra película recomendadísima esta, que La Tierra Prometida, que está ambientada no século XVII en Dinamarca, e tamén hai unha parte moi importante que é do control do lume para as actividades agrícolas. E Mads Mikkelsen, que é un actorazo, e todo o que fai está ben. Mads Mikkelsen, ben. Este uso controlado do lume tamén xerou conflictos. Isto é unha parte moi importante do uso dos territorios e do patrimonio que vou falar agora. Ao longo da historia, este uso local e territorial dos lumes entrou en contradición sempre con eses poderes feudais, esas administracións, esas institucións que querían controlar o territorio de outro xeito. E isto podemos rastrexarlo ao longo da historia, dende o século, en este caso a través da documentación escrita do século VII, ata o século XVIII teño aí o século XX, ata moi recentemente, que houve conflictos por este control agrícola dos lumes. Por ler un extracto que é moi interesante, que é este de Ramón Areses, jefe del Distrito Forestal de la Coruña de Pontevedra, que dicía que no perdonaban los vecinos medio alguno destruir, especialmente por el fuego, cuantas siembras y plantaciones logradas allí se hacían. É dicir, o uso dos lumes para as plantacións e tamén o uso como resistencia ou como crítica a estas administracións que viñan a controlar esas formas tradicionais de uso dos lumes, que ten que ver con, por exemplo, en Galiza, con as estivadas, non? Que son ese uso controlado do lume para cultivos concretos, temporais ao longo do ano. Neste artigo maravilloso da xente de Istagra, de Santiago de Compostela, o que din é algo fundamental, que todos estes usos controlados do lume eran necesarios para a xestión dos montes, a xestión sostible dos montes, resiliente, que é unha palabra que non me gusta nada, pero aí está, resiliente, se queremos, dos montes, e que foi con a desamortización, a privatización das terras e dos montes, cando estes lumes comezaron a non ser controlados e a, digamos, ser máis perigosos, máis destructivos, porque non estaban controlados por unos usos tradicionais, que eran os que os daban sentido dentro desta agricultura familiar, destos sistemas agroeconómicos que introducían o lume como unha parte fundamental. E cando non están dentro destes sistemas económicos, cando os lumes xeran a destrucción. Isto tamén podemos verlo a nivel arqueolóxico. Estamos a facer varios traballos en Casallo, un deles é estudiar o Val de San Xil a través da dendrocronoloxía,
que basicamente facer mostras nas árbores, e o estudo dos carbóns, o que poden sinalar momentos nos que se usaba o lume dentro destes usos tradicionais. En este caso, sabemos que entre finais do século XIX e principios do século XX aínda estaban utilizando neste Val de Xanxil para cultivo de centeo, para cultivos temporais, en momentos de necesidade, en momentos que se precisaba de expandir esos sistemas agroeconómicos. No caso do Seixo, no Bolo, que estivemos a facer unhas excavacións o ano pasado preciosas, non vou falar disto agora, pero unha preciosidade, os fornos de cerámica tradicional das mulleres do Seixo, pois tamén tivemos a oportunidade de estudar un destes marcos, un destes lindes, que pensamos que están ligados a este uso controlado do lume en época despois da Guerra Civil, no momento da grande fame, que tiveron que expandirse incluso en espacios de xestión comunal, e pensamos que está ligado a estos sistemas de control de estivadas, do lume, dentro destes sistemas agrícolas. E outro exemplo é o uso das carboneiras, neste caso estamos a estudarlo, pero na Serra de Guadarrama, que é un uso controlado do lume dentro destes sistemas agrosilvopastoriles tradicionais. E no caso da Sierra de Guadarrama houve unha expansión brutal, enorme, no século XVI, destas carboneiras e de uso controlado do lume, precisamente pola capitalidade de Madrid, a finais do século XVI, que precisou dunhas cantidades inxentes de carbón, e isto fixo que se expandira todas estas carboneiras en toda a Sierra de Guadarrama, e que imos estudar agora arqueolóxicamente. É outra recomendación fílmica Tasio, Moncho Armendáriz, sempre ven, e Tasio unha preciosidade, que é de un rapaz que non quere abandonar a aldea, e que é carboneiro de toda a vida, e que quere permanecer ali sendo o que é carboneiro dentro destes sistemas tradicionais que están a desaparecer. Curiosamente, irónicamente, os incendios e o patrimonio ten unha ligazón moi tensa, no sentido de que os incendios van ben para o patrimonio, no sentido de que podemos ver máis cousas, e isto sucede, se non tiveramos o gran incendio do Vesubio, non teríamos Pompeya, e no caso, por exemplo, máis cercano dos estudios que estamos a facer da cidade da Selva, se a Guardia Civil non houbera queimado esos chozos dos guerrilleiros, pois non teríamos toda a materialidade, todas as cousas que podemos excavar. Outro exemplo que teño aí posto de outro sitio que estamos a excavar en Ávila é un graneiro enteiro que temos as sementes porque se incendiou, se queimou o sitio. Ou, no caso dos incendios de Teixedal, que pudemos participar desgraciadamente o ano pasado para salvar o que se pudo do Teixedal, pois descubrimos máis chozos, máis cousas, máis patrimonio. Esta ligazón é contradictoria, pero é aí. A cousa é que pensamos que desde as administracións non se fixo esforzo suficiente para, dentro da desgracia, poder facer traballo para que non pase no futuro, é dicir, nese momento, facer esas prospeccións, facer ese estudo para poder engadir todo ese coñecemento para que no futuro non pudiera axudar para a cuidar os montes, que é o que vou defender agora. Nese contexto do ano pasado fixemos unha pequena prospección de sitios arqueolóxicos e a ver como impactou os lumes nestes sitios, e visitamos algúns deles. Este é Santa María de Mones, que é un castro, digamos, que ten unha longa duración, unha longa ocupación, e o que podemos ver é que o incendio destrozou totalmente esa contorna. Podemos ver cousas novas, como esta pedra para facer viño, non me sabe a palabra técnica. Unha prensa. Non é exactamente unha prensa, é outra palabra, pero bueno, sí, nos facemos unha idea. Sí. Vale, coñecedes ben, na terra de viños, coñecedes ben estas... Que vou decir eu, que veño de terra de vacas e de carne. Pero bueno. Pero ten outro... Bueno, despois me sairá. O caso é que este exemplo de Santa María de Mones o que amosa é que se non se fai un cuidado permanente dos espazos ao redor dos viñedos, estes sufren o mesmo que un espazo que non está limpo, e neste caso o patrimonio vense afectado totalmente por toda esta xestión do territorio. Aquí foi un destrozo, neste caso, total. Caso contrario é precisamente o de Castrillón, aquí en Lourouco, que ten un proxecto tamén arqueolóxico e de limpeza do sitio, e non sei se isto, aquí teño as miñas dúbidas, se estas limpezas, este uso, que é o que vou defender despois, que é o uso
o que fai destes sitios algo positivo para o territorio, para que non estes lumes non se estendan, pois o Castellón, que está aí atrás, máis se o pudemos visitar o ano pasado, pois afortunadamente non sufriu, cousa que é o mesmo que detectamos en Valencia do Sil, que no Castelo, que é outro sitio onde estamos a traballar, e que, curiosamente, as nosas excavacións fixeron de cortalumes ali en Valencia do Sil, e xusto onde tiñamos as excavacións non chegaron os lumes, xusto onde non había excavacións, arrasaron absolutamente con todo, e seguramente puido ser peor se non estaban as excavacións e pudera ir a outras zonas. Queremos pensar que ese uso que se estaba a dar, é dicir, as excavacións arqueolóxicas fixeron de cortalumes neste territorio. O caso do Bolo e do Seixo tamén é curioso porque nos fala de como as políticas de xestión destes espazos dende hai 50 anos son as que provocan os incendios agora. Neste espazo onde excavamos ese forno, xusto é a linde entre as plantacións e reforestacións dos anos 60-70 e, digamos, o monte propio dese espacio. Bueno, pois xusto o que ardeu de forma masiva foron eses pinos de repoblación forestal e non o monte propio dese espazo. Que quere decir que os lumes que vivimos actualmente son a consecuencia dunha longa historia que pode vir dende a Idade Media ou pode vir dende hai 50 anos, que reemplazan esa capa vegetal propia do sitio, e ao meter algo que non é propio do sitio, pois será estas consecuencias derivadas que, por exemplo, arrasamento total deste espacio no Seixo e no Bolo. E outro exemplo que, desgraciado para nós, porque levamos traballando moito neste espazo, é a mina de Valborraz de Casallo, que sufriu moitísimo un incendio, que un lume que, pola información que se ten, pode ser provocado, e que ao mellor a mina de Valborraz foi a razón pola que este lume foi provocado. Estos son todo hipótesis, pero son hipótesis que son razoadas, e este espazo de Valborraz quedou moi afectado porque o pouco que quedaba de teitumes, de edificios completos, xa se arrasaran totalmente, e agora o que estamos, dende as nosas capacidades, as nosas posibilidades, con os apoios que temos, non vou meterme nese fregado, pois o que tratamos é de facer estas campañas de limpeza para recuperar o máximo posible, pero con outra perspectiva, que non é limpalo todo, senón, que é o importante, o que concluiré despois, conseguir ligar a xente co territorio, que isto é fundamental, que as comunidades, a xente, teñan unha ligazón co territorio, porque a razón que permitirá que os lumes, que estes espacios sexan usados, que é importante. O que quería, antes de finalizar e de concluir, tiña un vídeo, pero agora é pantallazo blanco, non sei se... La dificultad de estos fuegos, en este caso es ese fuego que preocupa en Ourense, en Casallo. Pertenece al concello de Carballeda de Valdeorras. Bueno, pues la Comunidad de Montes lucha contra ese fuego. Hablamos con su secretario, con César Real Vázquez. Buenos días. Hola, buenos días. ¿Cuál es la situación hasta ahora? Tenemos entendido que el viento sopla con fuerza y está complicando mucho las labores de extinción. Sopló toda la noche con mucha fuerza, dificultando mucho los medios de extinción, tanto de León como de Galicia. Y lo pararon pues teniendo mucha suerte y trabajando muy duro. Pero ahora mismo está un poquito más calmado y bueno. ¿Nos puede confirmar usted que son 3 focos? La información que nosotros tenemos, por favor, corríjame si en algún momento pues ha cambiado o no es la correcta. Son 3 focos y habría uno de ellos que sí que podría preocupar porque va dirección al pueblo. Exactamente, son 3 focos. Uno va hacia el Hotel Penatrevink, que está en el linde con León, y puede afectar al pueblo de La Baña, que ya afectó estos días de atrás. Otro foco va hacia, otro frente va hacia Casallo, y el otro va hacia el quemado que nos quemó hace una semana y media. La situación de los vecinos en estos momentos, ¿se les ha dado algún tipo de instrucciones que se confinen? ¿Se les ha evacuado? Los vecinos ya saben lo que tienen que hacer, saben dónde están las mangueras de incendio y saben lo que tienen que hacer en todo momento, y si tienen que proteger el pueblo ya saben dónde está el agua, las mangueras y todo. ¿Y cuál es la previsión que les dan a ustedes las autoridades o que les pueda dar alguien para las próximas horas? Pues dependemos mucho del aire y están llegando ahora los medios aéreos
porque aquí en Galicia, no sé en el resto de España, pero empiezan a trabajar a las 10 de la mañana, cosa que no me parece ni medio normal. Ellos dicen que son por criterios técnicos y yo creo que es por economía, por dinero. ¿Tienen ustedes previsto pedir ayuda a la UME o que se pida ayuda a la UME si el fuego sigue avanzando? Ya la pedimos ayer, ayuda a la UME, pero nos dicen que si la Xunta de Galicia no declara el estado 2, que no pueden intervenir, a menos que se salten el mando. Entonces estamos a la espera de ellos. En teoría, ellos nos dijeron que se lo iban a saltar, pero aún no han llegado. Y ya, bueno, es muy pronto todavía. ¿Se sabe cuál ha sido la posible causa de ese fuego? ¿De dónde ha podido empezar? Empezó a arder en una zona que habíamos hecho un cortafuegos para apagar el de hace semana y media. Entonces no lo puedo decir si fue una reproducción, si fue otra cosa. No sabemos exactamente lo que pasó. Bueno, César Real Vázquez, secretario de la Comunidad de Montes del... ¿Le puedo decir una cosita, otra cosita? Sí, claro. Si no le importa. Diga. Quería decirle que los de medio rural trabajan mucho y todos los que vienen a pagar trabajan muchísimo. Pero se deberían coordinar y ponerse todos a la orden de una persona. No pueden ir por separado. Los de la UME por un lado, los de medio rural por otro y los del gobierno de España por otro. Deberían ir conjuntamente. Pues con ese mensaje nos quedamos, César. Y otra cosita, no desalojéis la gente de los pueblos, que es quien las ayuda a apagar los incendios. A entrar a las pistas, decirle por dónde pueden entrar, por dónde pueden salir. Si echan a la gente de los pueblos, no pueden apagar los incendios. Bueno, para concluir, tres cousas, remato que é o que quero tamén discutir, que me gusta moito discutir. Primeira conclusión é que é importantísimo a historia, é importantísimo a arqueoloxía, é importante entender de onde vimos para entender o que podemos facer hoxe e que entender a paisaxe, as paisaxes culturais como unha recepción dunha longa historia que a que permite que podamos entender hoxe o que podemos facer contra estes lumes. O segundo é que, a segunda conclusión, é que o patrimonio é moi bo para como cortalumes destes incendios, pero non como patrimonio en sí, sino polos usos que se dá ao territorio. O que temos que evitar que se abandonen eses espacios porque a historia nos ensina que estaban habitados, que estaban usados. Isto é fundamental para que non teñamos estes lumes no futuro. E a terceira cuestión é que, baixo o meu punto de vista, collendo a reflexión que realmente estaba tindo César aquí, é que o que hai que facer é empoderar os territorios e as comunidades que viven neles. É a xente a que sabe como facer as cousas, é a xente a que sabe como manexar os territorios. E o que hai que facer, baixo o meu punto de vista, é empoderar estas comunidades e darlles ferramentas de verdade para poder contrarrestar estes lumes no espacio, no local, no territorio, porque é moi difícil saber como é o territorio se estás nunha oficina un poquinho lonxe do sitio. Por isto, por exemplo, falará despois Pedro de Eco dos Teixos, que son ese tipo de espazos, asociacións ou comunidades de montes ou concellos os que deberían ser os prioritarios, os que deberían estar empoderados para ter esas ferramentas e non se dar estas descoordinacións das que falaba César, porque citándole, porque penso que César é unha das persoas máis inteligentes que coñezo, que os veciños saben o que ten que facer. E esta sería a conclusión para a ponencia. Bueno, moitísimas gracias.